recentemente soubemos pola prensa que o Consello de Educación visitou Colleredo e visitou a café destinado ao novo CEIP de Colleredo en compañía dunha representación municipal integrada polo alcalde, a Consello de Educación, Cultura, Tempo Libre e Participación Cidadá e o Teniente de Alcalde. Falaban as novas de que o señor alcalde estaba satisfeito pola celeridade para a tramitación do novo colexio. Dende o BNG das Asambleas Abertas non compartimos a súa euforia. Vexamos, o anuncio de inicio do procedimento de contratación é do 14 de xulio. Ainda falta todo o procedimento licitador até a adjudicación final para poder empezar a obra. O orzamento da Xunta recolle o orzamento para este proxecto de 3 anualidades, a última delas en 2018. O prazo de execución anunciado nos pregos é de 18 meses. Eso sitúa nos varios meses máis alá de xaneiro de 2018. Por tanto, é obvio que o novo colexio non estará para o curso 17-18. Dispoñía vostede de toda a legitimidade posible por parte do povo de Colleredo para facerlle saber ao conselleiro que eses prazos non son aceptables. Estaba vostede acompañado da Conselleira de Educación para asesorarlo. Dispoñía vostede dunha recollida de 300 asignaturas por parte das AMAs. Tamén dun acordo plenario aprobado por unanimidade dos 6 grupos políticos representados na corporación, incluído o seu e o propio grupo ao que pertence o conselleiro de Educación, o Partido Popular. Tamén outro acordo plenario, por unanimidade, queriendo que os novos colexios leven cociña para dispoñer dun servicio de mellor de calidade, refrendado pola participación en pleno da representación das armas. E por todo isto, entonces queremos decir que reclame ao conselleiro que se incorporen os orzamentos de 2017 e tamén o anuncio de licitación as modificacións necesarias para dispoñer do novo centro para o inicio do curso 17-18 que empezará en setembro de 2017 e que reclame tamén a modificación do proxecto para que se inclúa o CIE. Insisto en que ten vostede todo o aval do pleno e todo o aval do povo de Colleredo para